como expuxose outro día, o obxecto deste expediente é aceptar por parte da Xunta ao Centro Comarcal e posteriormente iniciar a revisión do correspondente ben inmueble para a Xunta, dictaminouse favorablemente cos votos dictaminouse favorablemente cos votos do PSDG e a abstención do resto dos grupos. Perdón, Sofía. Ben. Sofía, perdón un momentiño. Vou aclarar unha cousa, como falamos en comisión outro día, é simplemente aclarar, como tamén dicía antes Adolfo, que se explicaran un poquinho antes de cada punto, pois neste caso vámoslo facer, porque quedamos na comisión... Iba a falar deso. Vale, bueno, pero digo, quedamos na comisión de aportar documentos que nos pasara neste caso a Xunta de Galicia, e nós mantuvemos conversacións, nos explicaron os puntos pois como ven eles que habría que seguir o procedimento e tamén nos explicaron a urxencia. Entón, se queredes, paso a explicarvos un pouco os puntos que eles nos din que deberíamos seguir. Non temos, xa como dicía, non temos un documento oficial, pero sí que algo que urxe, e polo tanto, digo, seguramente teña valor para o debate, polo tanto, pois vos explicarei, non se vos parece... Sí, perfecto. Vale. Bueno, non temos, como digo, ningún documento oficial. Efectivamente, se puxeron de acordo con nós, tanto co secretario como comigo, neste caso, pois que os puntos a seguir, neste caso, serían que, primeiro, debes acordar a reversión por parte do Concello da Parcela con todas as súas pertenzas, é dicir, co edificio. Que, segundo, que debe firmarse unha acta de entrega entre a Concellería de Facenda e o representante do Concello. Terceiro, que as concellerías interesadas, que neste caso entendo que son Medio Rural e Emprego, teñen que dirixirse á Concellería de Facenda para solicitar a realización das xestións para obter a cesión de inmoble para os seus propios fins. Cuarto, que a Concellería de Facenda solicita formalmente a cesión ao Concello. Quinto, que o Concello debe adoptar un acordo de cesión gratuita para as condicións que impoña, o habitual é a vinculación de destino. Sexto, que a Consellería de Facenda ten que tramitar o expediente de adaptación da cesión e que finalmente se firma un documento administrativo ou escritura pública para a cesión. Dicir que nos trasladaron a urxencia desta cesión porque dispoñen de fondos estatais para facer tamén unha mellora importante no que é o acceso ao edificio onde actualmente está o Centro Comarcal. Neste caso, eles van integrar tamén aí o Servizo de Emprego e, bueno, é un pouco que nos trasladaron que urxe e, como digo, nós lle solicitamos a documentación oficial, neste caso, non temos esa constancia. Nada máis, xa pode... Sofía. Moitas grazas. Bueno, a verdade é que non sei que decir, porque levamos todo o pleno dicindo o mismo e isto eu me imaginaba que, como ben quedamos na comisión, se non había documentación oficial, agradezco a súa explicación, pero non aclarou moito. Se non había documentación oficial, que isto se retiraba do pleno. Van nos retirar? Non, estou explicando o motivo polo que se mantén, que urxe, debido a que hai que facer... Ben, vostedes mantenen isto. Bueno, vamoslle a explicar, así, sin empezar polos antecedentes, vamoslle a explicar aos veciños que vostedes traen a pleno, trouxeronse á comisión e traen a pleno unha proposta sin documentación, Nós, que somos unhos veciños máis, chegamos a unha comisión, hai que... a Xunta cédenos o Centro Comarcal e devolvémoslos. Pa que? Non sabemos. Bueno, creo que po Servicio de Emprego. É urxente. Vostedes comunícanse con todas as administracións por teléfono. Papeles non hai. Ou, se os hai, a oposición non os temos. Ben, agora vou. Vostedes traen unha proposta a pleno, a ver se os veciños lle queda claro e é o bloque o que non se entera. Primeiro, aceptar a cesión do Centro Comarcal do Carballiño. Bueno, si é certo que houbo varios acordos plenarios no 2014, eu non topei a acta, pero en prensa o señor Argimiro Marnotes aceptaba a cesión do Centro Comarcal. Despois, no 2017 e no 2019, viñeron mocións a pleno e aceptábamos a cesión do Centro Comarcal si a Xunta nos arranxaba o edificio
por a necesidade que temos de instalacións. Ben, vostedes traen aquí isto para aprobar e o edificio está sin arranxar. En que quedamos? Ben, incluir este ben no inventario de bens do Concello, bien. Terceiro, habilitar o señor alcalde para facer cantas actuacións sexan necesarias para proceder á entrega formal da cesión. Hasta aí, todos de acordo, porque hai acordos plenarios no que aceptábamos a cesión, a ver se ben arranxado ou non é ben arranxado. Cuarto, iniciar o expediente de reversión a favor da Secretaría Xeral Técnica de Patrimonio. Para, non sabemos, según dicen, cuentan, se rumorea, pero non sabemos. Eu isto vexo bastante pouco serio, por non decir unha tomadura de pelo. E unha vez que se inicia o expediente de reversión, se notifica o presente acordo á Secretaría Xeral. Vostedes creen que isto se pode aprobar así? Vostedes falan por teléfono ca Xunta e dilles que acepten o centro comarcal e agora... Mire, a Xunta xa non está cumplindo co fin da cesión deste terreo. Non, porque xa non é un centro comarcal, agora é a extensión agraria. É dicir, que xa a actividade que está desenvolvendo non é para que se lle cedeu. E a vostedes parecelle ben. Entón, se aquí traemos a pleno mocións, apróbanse por unanimidade, porque se aprobaron por unanimidade, todos estamos de acordo en que na falta de instalacións, todos estamos de acordo en que o Concello está saturado, todos presentamos propostas de que se podía facer co centro comarcal, desconxestionar o Concello, Servicio de Urbanismo, Policía Local, Casa da Xuventude, un centro como un local de ensaio para a xuventude. E agora resulta que vamos a aceptar o centro comarcal nas condicións nas que está e despois vamos yo devolver a Xunta por unha conversación telefónica que vostede acaba de decir que decía vostede que puxéronse de acordo con vostede e co señor secretario. Ata onde eu sei, o señor secretario é unha persona rigurosa e profesional e ele escribe. Os informes do secretario non son por teléfono, son escritos. Entón, temos determinada documentación, que ademais hai documentación da época como alcalde do señor Pachi Vázquez, e hoxe está aquí, a ver, bueno, entendo que nos vai a aclarar a situación, pero o que non vamos a saber é para que vamos, o sea, para que nos cede a Xunta o centro comarcal e para que yo vamos a revertir, porque eso depende de vostedes. E vostedes son os que non nos facilitan información, os que non son transparentes, porque estamos no que estamos co centro de saúde, porque tamén se comunican ca Xunta, co conselleiro e co presidente da Xunta por teléfono. Hombre, por favor, e non retiran o expediente. Isto é o exemplo máis claro que a vostedes dalles todo igual. Porque isto así non pode vir a pleno. Eu gustaríame pasar a documentación que nos facilitaron a todos os veciños e veciñas, porque isto non di absolutamente nada, máis co que xa sabíamos, que era a situación na que se atopaba o centro comarcal. E eu pregúntolles, vostedes valoraron a posibilidade de, oiga, a Xunta non vai arranxar o centro comarcal, pero como nós temos necesidades de instalacións, pois vámonos a quedar con el e arranxámolo. Pidan vostedes unha subvención. O mellor as subvencións da Deputación pois tamén se poden empregar para o centro comarcal, non só para Espiñedo. Digo, por exemplo, non sei. Sofía. Hai alguén que teña algo que decir, que pida a palabra e o diga? Silencio, por favor, Sofía. Termine que... Nada máis neste turno. Gracias. Pachi. Bueno, bons días. Antes de nada, desexarlle a Paco que seguramente que vaya todo ben e que pronto este aquí discutindo con nós. Bueno, hai dúas maneiras de entender a política, voceiro e grupo de goberno, non? Dúas maneiras de entender a política, sobre todo a política municipal, que unha estar a velas vir é lexítimo. Ti ves pasar os convenios e outra é influir nos convenios.
Cando un dice, non, eu sei o que quero para o meu povo, e vou a pelexar, a traballar para conseguir o que quero para o meu povo. Non sempre consigues o que queres, pero se non das a batalla xa nunca consigues nada, eso está claro. Iso ven a conto porque neste pleno xa é a segunda ou a terceira vez na que temas xenéricos nos pasan por diante e parece que esta corporación, sobre todo este equipo de goberno, pois está aquí dicindo, non sei moi ben, a última hora nos dades unha explicación, pero hai cousas que son imposibles. Imposibles. Como é aprobar este punto de orden do día, e che vou explicar por qué. O voceiro do Partido Socialista dá un argumento, non? Dice, coño, é que nos dicen que é urxente. É urxente. Bueno, é urxente. Pero permitirimo que lea de cando é a resolución. Alfonso Rueda Valenzuela, vicepresidente, bla, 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 certifica que el Consello de la Xunta de Galicia, en reunión del día 12 de junio de 2014, 12 de junio del 2014, decide hacer la reversión al Concello. 7 anos despois, hoxe, é urxente. E 7 anos despois chegamos sin un papel. Eu voulle dar un consello ao grupo de goberno, porque, por desgracia, tamén un anduvo dando voltas por un mundo adiante. A administración non fala, a administración escribe e certifica. E lle poden dicir que a mellor voluntad do mundo vou facer sí, pero detrás do que te chama a ti ou do que vos chama a vos hai interventores, hai acordos, hai orzamentos, hai complexidades. Polo tanto, eu creo que vos pido, que creo que o normal é que esta corporación adote un acordo, pero non o de asumir esta reversión que, en principio, si chegara todo a bo fin non sería malo, pero que se mañá se para polo medio nos botamos un morto encima, que é un morto importantísimo, porque aquilo está feito un desastre, porque aquilo é moi difícil que hoxe decidamos aceptar unha cesión na que, para empezar, pasan varias cousas, e ninguna delas é menor. Primeiro, que temos ali a Consellería Rural metidos sin nada que dicir, nin nada. Quen vai a pagar desde que non recibamos eso? Quen paga a luz, quen paga a calefacción, quen paga todo? Teóricamente teníamos que pagarlo, non, porque xa é noso. Segundo, quen repara aquilo? Pois aquilo non se repara con 20.000 euros nin 30.000. Aquilo requiere moito diñeiro. Por lo tanto, eu creo que unha corporación que defenda os intereses do pobo do Carballiño teria que adoptar un acordo, decir, moi ben, en principio estamos dispostos a isto, pero vámoslo condicionar a unha proposta por escrito do goberno galego, que nos diga claramente o goberno galego, pois mire, sí, queremos facer isto, o que che contaron a ti. Entonces, nos mandan eso, nos, como representantes dos veciños de Carballiño, decimos, pois nos gusta ou non nos gusta. E decidimos, aceptámoslo ou non nos aceptamos. Entonces, aí empezamos todos a falar de cousas que empezan a ter un certo sentido común. O Carballiño ten un problema. Temos un problema de titularidades, temos un problema de terreos. Para nós, que poden meterse polo medio 1.000.000 de cousas. É dicir, non olvidemos que eso está construído en unha titularidade teóricamente do Concello, no seu momento fixemos do Concello, tamén o Concello de San Amaro tiña a titularidade do Castro de San Cibrán de Las. En aquel momento recurriron e perderon. Poden pasar moitas variables. Por tanto, eu o que vos recomendo, que vos pido, quizá, ou non sei, é que, sin estar en discusión o crédito, que recordemos todos un principio básico que se eu houbera feito moitas veces me forraría moitos dolores de cabeza, que é que a administración non fala. Porque hoxe está un conselleiro, e mañá pola mañá está outro, e pasado está un director xeral, e pasado outro interventor. Por lo tanto, pode ser unha boa proposta esta? Pois seguramente pode ser. Nós creemos, pode ser. Por de pronto, a miña experiencia, me perdonades a expresión, a miña experiencia co centro comarcal, co goberno e con todo, un puto desastre. Un desastre. É imposible que, con todo o que gastamos ali, que a ilusión que se lle puxo ali, con aquela inversión que foi tremenda, e vixedes que foi todo esmorecendo, está aquilo todo en ruínas.
bueno, non digo en ruínas, porque non é o caso, está moi deteriorado. Cando ten un sitio privilexiado no Concello do Carballiño, e podemos abordar un proxecto acorde co Carballiño. Eu non quero estenderme máis en isto, pero que vos digo ao goberno, aí onde se ve se hai goberno non hai goberno. Goberno non é coller o teléfono, abrir a boca e dicir amén. Home, a veces interesa. Goberno é coller o teléfono que che di unha cousa e dis, pois mira, voume pa aí, escribimos, falamos, tomamos decisións e resolvemos. E sempre, permíteme a expresión, pillando algo. Sempre pillando algo. Porque senón aquí nós vamos a ser don Tancredo. Vemos pasar a xugada, nos implicamos en ela, asumimos un riesgo relativo, e o Concello, a fin de contas, pois se vai ser do SEPE ou se vai ser da Xunta, home, melloran os servicios aos veciños, que non é pouca cousa. Pero como titularidade, eu intentaría sempre ser nós os que quitemos algo de proveito dunha situación na que o Concello se implicou moito, que aquel terreo, hoxe, nos podía valer moito. E, por último, quero rematar, por vos, por o goberno, por Carballiño e por a oposición. Non podedes convertir as mocións do goberno en un crucigrama. É que as vosas mocións son un sudoku, non hai maneira de entendelas. Agora non las explica, pero hai que maduralas un pouco máis, escribilas, documentalas, porque se as entendemos nós, podemos discrepar, pero tamén podemos coincidir moitas máis veces. Nós o único que pedimos é, o dicía moi ben Sofía, se non o entendemos nós, malo van a entender os veciños que dirán, non sei que está pasando. Bueno, eu remato dicindo, nós, sin estar en contra do fondo, o que si vos pedimos é que en vez de proceder, se estamos desde 2014, se hai unha certa urxencia, máis urxente é o terreo do centro de salud non está hoxe no pleno. Máis urxente. Entón, eu digo que nos demos un plazo que poden ser hasta o mes que ven ou hasta o seguinte pleno, que o que o voceiro do Partido Socialista nos transmite hoxe se documente de alguna maneira, non digo con dotación económica, senón como unha declaración firmada e avalada por alguén e que nos permita a vos como goberno e a nós como oposición o día que nos paren pola calle e nos pregunten que fixestes? Home, pois fixemos isto porque nos dixeron isto. E como non lo fixeron, pois vámoslo a facer. Eu, sencillamente, esa é a proposta. Veña, gracias. Ricardo, por favor. Sí. Vamos a ver, o que nos está dicindo despois da comisión é que recibistes unha chamada da Xunta e que vos fixou un camiño que ten que seguir este procedimento, non? Primeiro isto, despois aquelo, despois isto. E o que vos pregunto é, vos preguntastelle algo sobre os problemas que falamos na comisión? Vos preguntastelle que pasaba mentras tanto? É que vos dixeron? Vale, sí, interesábame saber que pasa mentras tanto. O que temos claro é que é un edificio onde se está prestando un servicio por parte da Xunta. É que, de aprobar este acordo, vai pasar a ser de propiedade municipal. Bueno, co que decía Pachi, que a titularidade dos terrenos pode estar en duda por outras cuestións, pero vai pasar a ser de titularidade municipal, polo tanto, nós vamos ter a responsabilidade, gastos, etcétera, calquera accidente que poida ocurrir. Temos tamén o problema que aí se está prestando un servicio, que hai uns traballadores dentro, e que non sabemos que vai pasar con eso. Gustaríame saber que explicación vos diron sobre eso. Si é que vai haber algún soporte legal para eso. O sea, pode ser un contrato de arrendamento, pode ser que o alcalde non firma a cesión hasta que este terminado outro expediente, poden ser moitas cousas. Pero hai que sabelo. E aquí non ven. E isto, o compromiso que tiñades era retiralo. Ahora decirnos, hai unha razón de urxencia porque vai haber unha inversión. A outra pregunta, lógica, é cal é esa inversión? De que estamos falando? Está garantizado eso? Non está garantizado? Por que corremos se non sabemos por que corremos? Por último, hai unha cuestión que entendo que debemos tratar tamén neste pleno. Aquí o que se está falando é acordar que nos devolvan o centro comarcal, a continuación incluíro no inventario municipal, habilitar ao alcalde para facer as xestións para firmar isto e iniciar o expediente de reversión. Eu non sei se para iniciar este expediente de reversión tratándose, entendo, dunha cesión gratuita á Xunta de Galicia, se necesita
o mesmo que nos pasou coa bandeira, acordo por maioría absoluta dos concelleiros, cousa que hoxe, co que estamos falando, vai ser difícil, non? O que se inicia se acorda aí unha vez feito a firma do convenio, se iniciar nosotros o procedimento cando teña a solicitude para a posterior cesión. Pero entendo que ese punto... Ese sería ir no mesmo expediente para ter toda unha orde, pero sería un punto distinta. Entendo. Acórdase iniciar, non acórdase aprobar xa a reversión. Entendo, pero o que pregunto é, se nós non acordamos iniciar o expediente, inicias exactamente igual. Unha vez inicias exactamente igual. Se inicia, pero non se ten por que finalizar o expediente. No, e acordando isto tampouco. E acordando isto tampouco. O sea, realmente, ese punto, pues, non deixa de ser literatura, porque iniciar un expediente non supón que se vai a terminar. Repito, para aprobar ese acordo necesitarías en maioría absoluta dos membros da corporación. A devolución á Xunta. Claro. Claro. A devolución. A devolución á Xunta. Non, para iniciar o expediente non necesitamos nin acordo do pleno, nin acordo do pleno, nin maioría absoluta. O sea, está exactamente igual. O que requeriría maioría absoluta neste caso, creo que é o artículo 109 do Regulamento de Bens, que di que a cesión gratuita requerirá maioría absoluta. Efectivamente. A cesión, non... No, inicio de expediente... Sí. Inicio de expediente, de feito... absoluta dos membros da corporación. A cesión posterior, sí, maioría absoluta do número legal de membros. Sí, o mismo que coa bandeira, sí. Está na lei de bases tamén. O que digo é que para iniciar o expediente non necesitamos nin maioría absoluta, nin acordo do pleno. O sea, simplemente iniciase por unha providencia do alcalde e acabouse. Non ten máis. O sea, que eso aquí non pinta nada. O neste caso, por acordo xa plenario. Sí, aquí non pinta absolutamente nada. Ben, na primeira intervención, esperando que nos dedes explicacións sobre isto que che estou preguntando, porque quero recordar que os acordos sempre se falou aquí no Concello do Carballiño de recibir ese edificio reparado. Todos os grupos, todos os acordos van no mesmo sentido. E o que estamos facendo hoxe é cambiar eso. É dicir, recibímoslo así, a ver que pasa. Vale. Gracias, Ricardo. Diego. Ben, bueno, primeiro dicir que para que efectivamente se poda facer a obra, primeiro yo temos que revertir, temos que coller nesta propiedade e revertir, porque terá que cambiar tamén o xeito da cesión para que podan executar a obra. Eles non poden cobrar agora. Pero para devolvermelo a nós, non. No, vamos a ver. Para devolvermelo a nós, non. Vamos a ver. Agora nos fan a cesión. Unha vez que nós obtemos a cesión, ya revertimos de novo para o xeito novo da cesión. Entón, unha vez que teñen o xeito da cesión, eles teñen o compromiso de que van a executar unha serie de melloras, que son as melloras que nos trasladan a nós, son melloras no edificio e na accesibilidade. Vale, ese é o que nos trasladan a nós. Efectivamente, nós lle insistimos varias veces en que queríamos un documento, non temos ningún tipo de documento nin de manifestación de que asegure de que efectivamente van coller o día seguinte da firma o espacio e tal, non o temos. Temos o compromiso verbal, pero tamén teño que dicir que nós vimos colaborando, neste caso, pues, que Xunta de Galicia, chegando a acordos e cumprindo acordos, que entendemos de que é unha mellora do servicio. Neste caso, pois, estamos falando da oficina de emprego que non pode seguir prestando o servicio como se viña prestando, por eso ten que mudar. Ese tamén é un motivo polo que se traslada para o centro comarcal, fora de discutir pois, se quedaría mellor no outro lado ou non, etc. Entendemos que é un servicio propio da Xunta de Galicia no que se les deciden trasladalo para ali e se comprometen a facer a mellora, pois nós, dende logo, podemos estar de acordo nese ámbito de colaboración que ten que existir entre as administracións, e que eu entendo pois, que podamos paralizar o expediente ata ter o documento, pero non o podemos fazer así, nos piden que o aprobemos xa, e dende logo pois, que se inicie pois, o trámite para elo. Xa digo, no seu momento se acordou, efectivamente, no 2014, pois, a reversión ao Concello de novo, porque efectivamente cambiou tamén o fin para que estaba cedido, pero dentro logo, pois, nós si estamos de acordo agora pois, que se manteña o servicio de agraria e tamén se poda ampliar o servicio de emprego da Xunta de Galicia e que como non se faga unha mellora no que son os accesos e no propio edificio, porque ese realmente é o interese que hai agora, non? Entón, pois, nesta primeira intervención nada máis.
Perdón, Diego, é que mentre estaba falando, dixécheme que me ibas contestar a que pasa mentras tanto, que lle vedes preguntado. Sí, vamos, eles dixeron dúas cousas, unha que o servicio en todo caso é propio, que é diles, que por lo tanto nós non temos que facernos cargo nin do servicio nin de nada, e dous que ao día seguinte da firma, pois que xa se podría firmar tamén o seguinte... En canto a gastos de mantenimento do edificio, seguros, cobertura do seguro de responsabilidade civil... Efectivamente, eles terán que dicir no momento que firmamos a cesión como queda o servicio que están prestando, pero eles nos din que o servicio é propio, que en todo caso eles se van a facer cargo de todo o gasto que haxe, pero que ao día seguinte xa se vai poder firmar. Sofía. Pero, perdóname un segundo, digo, Ricardo. O que decía é, decíarme que lle habías preguntado como vai pagar a Xunta o mantemento dun edificio que non é seu. Vale? É que me parece moi extraño, sin ningún tipo de cobertura. Vades facer algo, vades ter algún acordo para eso. Comentastes o tema. Digo porque o falamos en comisión e foi un dos temas que dixestes que traíades. Para non dixemos que era inmediato o traspaso, é que en todo caso o servicio que era propio. Sofía. Gracias. A ver, que estou así un pouco, porque aquí non hai nada claro. A vostedes parecelle serio traer isto así a pleno? Que estamos aquí divagando. Que pensarán os veciños e veciñas que nos están vendo? E que, ademais, fannos partícipes a oposición do caos seu, no que viven permanentemente. Porque traer un expediente a pleno é donde a información máis importante que temos que ter todos, a oposición e a veciñanza, é a que falta, di moito de vostedes, porque tiñan a posibilidade de retiralo. Isto retírase, ademais teñen experiencia en traer as cousas incompletas a pleno, retiralas e non pasa nada. Será entón que hoxe non está o noso alcalde e bueno, vostedes son osados, porque vamos a ver, non sabemos que se vai a facer ali. Eu non poño en dúbida a súa palabra. Vostede di que falou por teléfono con non sei quen que lle dixo non sei que. Eu non sei se vostede ten información privilexiada do Servicio de Emprego, porque realmente ten que haber un documento que diga algo. As preguntas todas, as que se refería o voceiro do Partido Popular que fixemos na comisión, aquí non están aclaradas. Eu entendo que vostedes faríano por escrito. Ou non, tampouco. Contestaronlle por escrito? Non. Hombre, é que, ademais, en temas importantes, serios e trascendentais para o Concello do Carballiño, como é este, como é o Centro de Saúde, vostedes falan por teléfono. Pero por teléfono con quen? Ainda por riba fan partícipe os servizos técnicos. Entón, isto é un despropósito. Que lle compensa máis os veciños e veciñas do Carballiño o proxecto que vai a desenvolver a Xunta ali, que non sabemos cal é, que vostede di ademais, non, é que insistiron moito, é moi urxente e traémolo a pleno. Non sabemos o que traemos, pero nos traemos isto a pleno. Van a facer ali algo. Creo que é o Servizo de Emprego, que é moi necesario para as veciñas e veciños do Carballiño. O que é necesario para as veciñas e veciños do Carballiño é ter un equipo de goberno competente que sepa por onde anda, porque vostedes demostran pleno tras pleno que non saben onde están. Pero a los hechos me remito, por Dios. É que expediente tras expediente non hai información. Vostedes saben, non sei, o importante que é ter información e trasladarlle ás veciñas e veciños. Vamos a salir de aquí. Que fixemos neste punto? A ver, que aprobamos aquí? Porque xa non se poden aprobar os puntos todos que traen. Ceder, revertir e torear as veciñas e veciños do Carballiño e engañalos, porque isto é un engaño, porque se vostede non lle di claramente cal é o proxecto que vai a desenvolver a Xunta, como se vai facer, cal é o proxecto que teñen vostedes,
Están enganando os veciños e as veciñas, nin máis nin menos. E non sabemos, é que non sabemos nada, é que isto é surrealista. O que nos este escoitando e vendo dirá, bueno, cada día van a peor. Cada día van a peor, porque non sabemos do que estamos falando. E estes debates danse previos ao pleno. O pleno temos que traer as cousas claras. E, home, que non as traiga a oposición pola falta de información e transparencia que teñen vostedes que non nos la facilitan, bueno, pois témonos que aturar e manter o tipo como podemos. Pero que nin vostedes sepan o que traen a pleno, nin para qué, bueno, ainda teñen outro turno para ver se nos explican con detalle, nos facilitan a información e corrixen isto, porque retirar non o quixeron retirar. Entón, a ver como salen dela. Moitas gracias. Gracias, Sofía. Pachi. Gracias. Señor secretario, me dirixo ao secretario. A título de petición, señor alcalde, corporación. Hai un principio en política, eu creo que na vida, non? O portavoz nos dice que chamou moi urxente, que ten moito interés a Xunta. Digo que hai un principio en política que dice que cando a limosna é grande, hasta o santo desconfía. Hasta o santo desconfía. Entonces, eu que lles digo a vostedes é que cando a Xunta ten tanto interés e tanta urxencia, un ten que, polo menos, desconfiar un pouco. Eu que lle digo a vostedes é o seguinte, e eu digo por eso invoco un pouco ao secretario. Invoco ao alcalde en funcións, que probablemente é o primeiro pleno, e vai tomar unha decisión. Mire, dito con cariño, esta é unha chafallada administrativa que non hai por onde pillala. Porque non, lle poden dicir a usted o que queira, pero ten razón o señor Perea. O interventor da Xunta non vai pagar os gastos dun edificio que non é del, non os pode pagar, porque ainda que os queira pagar non pode. Gastos de calefacción, gastos de manutención, gastos de calquer cousa. Non entremos en incidencias de outro tipo, que pode haber un derrame, non entremos en esas cousas. Por tanto, a pregunta... Alcalde, grupo de goberno, onde está a ganancia para o Concello en decidir algo hoxe que nos pon en riesgo, cando dentro de 15 días temos outro pleno? 15 días, non digo 15 meses. En 15 días hai outro pleno. Que traballo costa chamar e dicir yo de conselleiro, vou aí, voume pa aí, a ver, vamos a escribir, dame algo que me permita defender isto. E veste pa aquí, pa Carballiño, con un papel e di, mira, me engañará ou non, pero mo firmaron. E queda no archivo de Carballiño un documento de que o goberno galego, quen sea, o conselleiro, nos ofreceu, nos garantizou, nos suxeriu, pero ti entendes, alcalde, que dentro de 7 anos que isto salga mal. Pero por que o colliches? Non é que chamaran por teléfono a un concelleiro e dixeronlle que ao mellor... Insisto, non, Diego, non lle des a cabeza. Non lle des a cabeza. Isto é insostenible. Isto é unha chafallada, non digo que con mala intención. É unha chafallada probablemente con boa intención, pero isto é unha chafallada que non se fai en primeiro de políticas en trámite administrativo. Nunca. Ahora, a miña pregunta, e remato. Este furor administrativo, por que non lle aplicades ao centro de salud e ao local e ao terreo? E reunimos a xente, falamos ca xente, e traemos aos conselleiros, e damos unha charla de difusión, e buscamos. Ou é máis urxente isto co centro de saúde? Non. Por algo que a min se me escapa, que seguramente non é por interés do Concello, senón por interés da Xunta, que pode ser unha boa causa. Pois, seguramente estamos aí, pero non nos poden pedir a nosa complicidade de armar unha chafallada desta magnitud e que apoyemos. Por lo tanto, eu xa anuncio. O grupo de Espacio Común vota en contra deste procedimento. En contra. Non é nos absteñemos e vemos las pasar. Non, en contra. Porque é o millor para Carballiño. E lle pide, lle agradezco que conste en acta, que estando de acordo nós no fondo, o que pedimos é rigor administrativo, documentación e que se pospoña isto para o pleno dentro de 15 días, co cual non habría ningún prexuízo nin para os ciudadanos, nin para os servicios, nin para o propio Concello. Gracias, Pachi.
Ricardo. Sí, vamos a ver, estou de acordo co voceiro do Espacio Común de que é un desastre administrativo. Pero tedes que pensar unha cousa, o Pleno é un órgano administrativo e tamén un órgano político. Como administrativo, xa digo, un desastre. Aquí non sabemos absolutamente nada, non sabemos quen vai pagar eses gastos, sabemos que che dixeron por teléfono, no, facémonos cargo e xa veremos como. Que pasa, queda coberto polo seguro de responsabilidade civil do Concello? Queda coberto polo seguro de responsabilidade civil da Xunta? Non sabemos nada. Isto doime especialmente porque falamos na comisión. E na comisión dixemos, oye, traede algo. Que non traedes algo? Que falades por teléfono? Bueno, pois por lo menos preguntarlo. Porque non sei se lle preguntastes e non vos respostaron ou simplemente non lle preguntastes. Pero, por outro lado, o Pleno tamén é un órgano de carácter político. E o que estades facendo aquí é perder a independencia que ten administrativamente o Concello de Carballiño. O que nos estades dicindo é a Xunta díxonos isto e nós pasamos por aí. É o mismo que estades facendo co Centro de Saúde. Vámolle mandar e que digan eles donde queiran. Nós non estamos para iso, Non estamos, ningún dos concelleiros que estamos aquí, estamos para decir que o que ven do Goberno Central ou que ven da Xunta ou de calquera outra administración, nós aquí chegamos e decimos que sí, carretera. Non. Nós estamos para defender os intereses dos veciños do Carballiño. Este quen este gobernando na Xunta ou no Goberno Central. E temos que cumplir con esa función. Vale? Entonces, pídemos que retiredes isto. Que retiredes isto, porque aquí non se lle pode explicar ao veciño de Carballiño que se vai traer para aquí, que lle vai costar ao Concello do Carballiño. O Concello do Carballiño, volvo a repetir, acordamos, non sei cantas veces, 3 veces, 4 veces, que este edificio recibíamolo arranxado. Isto foi no 2014. Nese pleno participaban, bueno, o voceiro do Grupo Socialista era o actual alcalde que non está hoxe. E dicía que lle gustaría saber cal vai ser o destino que se lle vai dar ao ben porque condicionaría o seu voto. Pois eu sigo dicindo o mesmo que decía il. No ano 2014, nos, antes de votar algo sobre este tema, queremos saber que é o que vai pasar. Que vai vir para aquí, que vai pasar durante este tempo que intermedio no cual o Concello de Carballiño vai ser titular dunhos bienes que non vai poder administrar. Queremoslo saber, porque senón, evidentemente, non podemos votar a favor. E xa vos digo, isto non é así, non é que chame non sei quen e nos dig e nós facemos. Non. Nós estamos para defender os intereses dos veciños do Carballiño, non o olvidedes. Nada máis. Gracias, Ricardo. Ben, nada, decir en primeiro lugar que dentro do 2014 se acordou que efectivamente que nos cederan o edificio previa ao arranxo, dicir que en ningún momento a Xunta de Galicia amosou interese, non quixo, a pesar de que se pedido de forma retirada, que fixera o arranxo e adecuar ao edificio, que o edificio está moi mal, e esa é a realidade, sobre todo que nos ocupamos con edificio que non o podemos recoller porque ten un coste altísimo o seu arranxo. Que se está facendo agora? Agora se nos transmite por parte do delegado da Xunta de Galicia en Ourense, Javier Alén, que nos fai a petición para que podan trasladar o servicio e acometer unha serie de obras ali. Por parte da xefa territorial, Silvia Dorado, tamén se nos pide que se faga e nós vemos que é a oportunidade realmente tamén para que se poda facer o arranxo no que é o edificio e tamén, porque non, no que é a accesibilidade. Nos entendemos que é bo para Carballiño, cando se fala de se interesa, se perdemos a tendencia, nós entendemos que é bo para Carballiño que se fan esta serie de melloras, entendemos que é bo que se arranxe o edificio, entendemos que nos gustaría que houbera documentos oficiais polo medio, pero tamén entendemos que ata agora a boa vontade que houbo e a seriedade que houbo nas conversas con estas persoas, pois sempre chegaron a bo porto e non temos por que agora mesmo desconfiar cando manifestan e sabemos que teñen capacidade para poder facer as obras e as melloras pertinentes. Como vai a quedar? Hai que recordar tamén que aquí estamos habilitando o alcalde a facer as actuacións que sexan necesarias para proceder á entrega formal da cesión. Nós neste caso tamén entendemos que aí é onde tamén o alcalde vai ter capacidade para recoller a información necesaria que garanta que o servicio pasa sin ningún coste para o Concello, porque así se nos dixo e así nós o vamos facer cumprir tamén. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor deste procedimento, de inicialo, e xa digo co obxectivo de que se lle poda prestar aos veciños e veciñas do Carballiño un servicio adecuado
na oficina de emprego e se fagan as melloras tamén pertinentes no centro comarcal, que recordemos que non está cumprindo o xatuco polo que foi cedido e, polo tanto, pois esta é unha boa oportunidade tamén para que fagan os arranxos. Nada máis. Bueno, pois nada máis que decir. Perdón, unha... No, perdona que te interrumpín, era despois por unha cuestión técnica. Vale, pois nada máis, procedemos á votación. No, perdona, antes por a intervención. Eu, por unha cuestión técnica, eu pedía un informe ao secretario, é dicir, polo menos verbal, unha opinión, máis que un informe, non. Vamos, é que a raíz do que plantexa Perea, de que tal, dentro da confusión, o que vamos a acordar, a resolución que propón a pleno, é potestativo aprobalo sin ter maioría absoluta en este momento? Porque aquí hai cousas que non se poden facer sin maioría absoluta. Entón, se nós... Perdón, acabo, secretario. Se nós adoptamos un acordo, ou a corporación adopta un acordo, na que é necesario para leválo a cabo a maioría absoluta, a pregunta é: chega cos votos deles en este momento para esta resolución expresa que vai aquí, ou faría falta 9 votos? Solamente unha cuestión técnica. Na proposta, por decirlo de alguna maneira, son como dúas fases. A primeira sería aceptar, firmar a convenio, e despois de emitir o acordo. Un segundito que miro mellor a proposta que de memoria... Sí. Pero hai unha que é moi concreta. Sí, un segundito, por favor. Sí. En este momento, ¿estamos aceptando a reversión ou estamos iniciando un expediente para aceptar? A ver, claro, que eu non acabo de entender. Aí, neste caso, a proposta son aceptar a cesión do centro comercial por parte do Concello de Carballiño, incluíla no inventario de bens como ben patrimonial, e habilitar ao señor alcalde a facer as actuacións. Todas estas son maioría simple. Perdona, e iniciar o expediente? Sí, pero a ver, iniciar o expediente de reversión a favor da Secretaría Xeral Técnica do Patrimonio. Isto se acorda ao inicio. O que requeriría maioría absoluta neste caso sería a votación final da cesión para eles. Pero aquí non se está votando neste punto a cesión definitiva para eles. De acordo, pero o que estamos votando é aceptamos a cesión, incluímos no inventario, e despois o alcalde vai ter que firmar outro documento recibindo materialmente. O convenio, nos termos que acorden, que xa son termos máis de carácter político que carácter técnico, se firmaría que... Me imagino que será que o Concello recibe o correspondente ben inmoble, despois que cando fagan eles a solicitude, xa con este acordo como antecedentes, iniciar a posterior cesión para eles. Vai estar firmada esa recepción material por parte do Concello de Carballiño antes de ter terminado outro expediente? Sí, porque o Concello non pode iniciar un expediente dun ben que non de, como neste caso. Unha vez que se faga o convenio correspondente e se firme o mesmo, e pasaría a ser efectivo o ben noso, e despois xa se iniciaría o correspondente expediente de devolución, por chamarlo de alguna maneira. Pero non, neste caso, se acordou en maioría simple, o que requeriría maioría absoluta sería a aprobación definitiva da cesión dende o Concello ata a Xunta de novo. Perfecto, gracias. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Gracias. Seguinte punto, expediente... A favor, non, Perdón? Estaba falando con Nacho, disculpa. Expediente 6.146/2021, moción do BNG